Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós. Pero que fas, desgraciado? Pelexo. Que te queres convertir nun pobre alcohólico ou que? Pero que é o que che pasa, Ricardito? Bebo para olvidar. Eso tamén o facemos nós para olvidar que bebemos. Para min a vida xa non ten sentido. E logo que foi? Suspendetes matemáticas. Roubáronche os cromos. Castigoute túa nai. Deixoume Penélope. Daquela quedou libre. Non, que marchou cun francés dun yate que fondeou aquí a semana pasada. E agora xa estarán por París. París. Coviñas, isto é grave. Home, é meu sobriño, sangre de mi sangre. Esa lei de vida. O que lle pasou a teu sobriño a calquera sempre lle queda o muiño roxo. O problema, Coviñas, é que non hai mulleres. Cantos homes somos? A mí non me dan as contas. Pero sempre nos podemos facer gays. Sí, podería ser, pero a sociedade ten que ser paritaria. Ademais, vendo o percal non me vexo de parexa de Ramiro, ou de Raimundo, ou do Tronzador. Vamos facer o que fan nas sociedades civilizadas. Unha caravana de mulleres. É que mulleres van querer estar con nós. Coviñas. Temos o latifundio e marisquería máis grande do mundo. O océano. O que máis o que menos ten a casa en primeira línea de costa. E todos temos embarcacións de recreo. Aquí chamámoslle chalanas, pero en Francia chámanlle yates. E o que é mellor, a reserva máis grande de solteiróns da redonda. Algúns pobres, pero cun atractivo grande como teño eu. E outros ricachóns, pero feos como Monchiño do Cairo, Eliseo de Andrade ou Felipe el Hermoso. Que máis alicientes necesita unha muller pa enrolarse na travesía do amor? Jo, quen me iba a dicir a min que aos meus anos iba a formar unha familia? Voulle avisar a Raimundo que prepara os carteles. E ti, que tamén te levas cos do berro adurecido. E avísalle que o publiquen en portada. Eu xa vos digo aos dous, eh. A ver se collo unha viúda que sea rica con yate e todo, eh. Pero oigan, oh, xa non que veño. Claro que ven. Non é? Carallo, chavales. Parece que se retrasan as chavalas, eh. Veña, padrino, preparádevos que xa están aquí, xa chegaron. Chicas. Chicas, benvidas a este noso humilde pobo. Humilde por fora, pero que dentro garda uns tesouros de incalculable valor. Espero que veñades preparadas pa ser felices o resto das vosas vidas. E todas aquelas que seades bastante exixentes na jolla que buscades, dicirvos que aí na barra tendes un expendedor de números pa pedir cita, pa charlar cun servidor. Que viva o amor! Joba, chaval, que exitazo! Todos emparezados. Ramiro, Aurelio, Raimundo. Hasta eu collín compañeira. Maidalen, podes venir un momento? Vou. Pinto, preséntoche a Obdulia. Mi amor, espérame un momento en la barra. Tómate un Bloody Mary que yo voy ahora, cariño. Vale, pero non tardes, que temos moito do que falar. Nada, non te preocupes. Ten un piso en Benidorm. E o que é o mellor, sabe bailar os pajaritos. E ti que? Non te animas? Coviñas, sabes de sobra que eu non son un home fácil. Eu non vou ca primeira que me diga algo. A mí gústame ir a modo. Estas veñen ao que veñen. Home, claro, pa iso se fixo a caravana. O ouro solo se mezcla co ouro. E aquí non hai máis que chatarra. Aquela de alí non é a túa muller, Carmucha. Carmucha. Pero non marchara co ilusionista. Metiulle un par de polvos mágicos e desaparecíu. Xa sabía eu. En canto vi a noticia da caravana, entráronlle celos. Pois vou a pé dela para tranquilizala. Carmucha, cariño, aquí estou. Perdónoche todo. Eh! Ai! Que corra o aire, que está meu mozo por aí, e como te vexa, co celoso que é, arríncache a cabeza do sitio. Veña, desfilando xa. Pero ti non viñeras por min. Hola, mi amor. Ai, canto te botei de menos no tempo que fun coller este ramo de flores ao xardín de igrexa. Anda, vámonos de aquí, que che vou facer un truco que aprendín. Ai. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós.